Moi bo día. Xa ten vostede o titular, señora conselleira. Hoxe entra no Parlamento o Plan de Dinamización Demográfico de Galiza, pero a cuestión é, despois do titular, que? Despois do titular, que, señora conselleira? Porque gobernar a golpe de titulares pois non lle está solucionando os problemas á xente, non lle está solucionando os problemas aos miles de parados nin aos miles de persoas en risco de exclusión social. Igual que na presentación dos orzamentos, con un recorte do 37% das partidas destinados a políticas activas de emprego, dixo que eran os orzamentos para iniciar a senda do crecemento nesta legislatura e se quedou tan ancha, hoxe ven aquí e di que estes son os obxectivos pensados para as persoas, onde desbroza cuestións que, dende logo, non responden a ese obxectivo e vólvese a quedar tan ancha. Mire, o BNG pideu que vostede comparecera aquí, nesta Cámara, en decembro, despois de coñecer os datos do paro de novembro, que foron de 8.724 persoas, pideu que comparecera despois en xaneiro a conocer o paro de decembro, que volveu a aumentar. Volvémoslo a facer en febreiro, cando en xaneiro aumentaron en máis de 12.000 persoas o paro, os desempregados en Galiza. Volvémoslo a facer outra vez en marzo, cando volveu a aumentar o paro en Galiza. E despois de escoitar a súa exposición hoxe aquí, xa nos damos conta no BNG por que vostede non veu aquí a comparecer. Primeiro, polo pouco respeto que ten por esta Cámara, e non veñen aquí a sede parlamentar a dar as súas explicacións, e segundo, porque non ten ningunha solución. E a proba foi hoxe, non ten ningunha solución, e, eso sí, un argumentario, defende un argumentario, mais resposta, pois, ningunha. Un discurso, pois, moi enérxico para intentar darlle credibilidade á falta de propostas. Vostede ven aquí a contar unha realidade e facer unhas propostas para unha xente que está aí fora que, dende logo, non se ve reflectida no que vostede acaba de expoñer. Ven a contar unha realidade que a xente non recoñece, que non recoñecemos cando falamos con nosos veciños, cando falamos ca xente da rúa, cando falamos cos colectivos. Porque a realidade deste país, señora conselleira, é ben dura, efectivamente. 292.823 parados e paradas, desde que vostedes no 2009 chegaron ao goberno de Galiza, non deixou de aumentar o paro, non deixou de aumentar o paro, e a carreira que levan nesta legislatura, desde que se iniciou esta legislatura, son xa 26.011 parados e paradas máis desde novembro, señora conselleira. Esa é a realidade. Igual que a realidade é que a afiliación á Seguridade Social non para de caer. En Galiza, a afiliación media no mes de febreiro está moi pouco por encima dos 900.000 afiliados. 2.895 menos que en xaneiro e casi 37.000 menos que en febreiro do ano pasado. Esa é a realidade, que o emprego cae e a afiliación á Seguridade Social cae continuamente. Igual que a realidade é que os costes laborais están baixando. O Estado español ten o triste récord de ser o Estado onde máis baixaron os costes laborais da Unión Europea. E iso non se fai por casualidade. Iso é consecuencia das súas políticas, consecuencia das medidas que toman un día sí e outro tamén, pero de todas esas cosas vostede hoxe aquí non falou. E a realidade é que a un ano de terse aprobado a súa reforma laboral, a súa nefasta reforma laboral, pois o balance é tremendo. 37.000 persoas desempregadas máis, 20.000 persoas fogares con todos os seus membros no paro, e xa van no 22.000. O emprego juvenil en cifras inasumibles, por enriba do 50%, pero vostede acaba de facer aquí, se dá conta das sumas que dos plans para os mozos, dende logo que para botarse a chorar. A mitad da población juvenil moza deste país en paro e vostede lle ofrece un plan para 200 para ir a aprender, para formarse en Europa, un plan de voluntariado e pouco máis. De logo debería caerlle a cara de vergonza. Unha reforma laboral que o único que trouxo como consecuencia foi o aumento da temporalidade, menores salarios, traballar máis horas, máis anos, menos salarios, menos xubilación. Esa é a realidade que está aí fora, señora conselleira, e que vostede non quixo falar. Igual que non quixo falar das 662.000 persoas que viven no limiar da pobreza en Galiza, ou as 100.000 en
pobreza extrema, ou os nenos, ese 20% de nenos que viven en fogares pobres. Estamos falando de pobreza, señora conselleira. E a realidade é que vostede hoxe aquí pois non mostrou ningunha folla de ruta, non hai propostas que realmente sirvan para dar solucións creíbles a esta situación. Galiza e miles de galegos e galegas en estado de emerxencia nacional, e vostede hoxe ven aquí a decirnos que aprobaron un plan para que os autónomos contraten, o sea, se lle subvencione o primeiro, o segundo e o terceiro persoa que contraten. Pero vostede cree que en este momento o problema que teñen os autónomos deste país é que están necesitando contratar persoas para os seus negocios? Vostede cree que ese é o problema que teñen? O problema que teñen é que non hai crédito, señora conselleira. O problema que teñen é que o consumo sigue a caer. O problema que teñen é que están a pechar os que están abertos e que dificilmente consiguen chegar a fin de mes. E vostede presenta como medida estrela que lle van a subvencionar a contratación de persoal. Pero se o problema que teñen é que non dan mantido o persoal que teñen. En vez de actuar onde está realmente o problema, que é na falta de crédito, na paralización da economía, a paralización do consumo, pois ven aquí a vendernos fume. Igual que, dende logo, a proposta que fai unha vez máis para a mocedade, dende logo, é para botarse a chorar. Vostede quere aproveitar a crise para precarizar o emprego da xente nova. Contratos de aprendizaxe para desempregados menores de 30 anos. Medidas que en nada melloran, evidentemente, as condicións laborais da xente nova e que o que fan, unha vez máis, é drenar recursos públicos hacia a patronal a costa de explotar os mozos e mozas. Dende logo, un negocio redondo, pero non para os mozos e mozas, un negocio redondo para a patronal, señora conselleira. Ven aquí hoxe e preséntanos ese pacto demográfico, un pacto demográfico para sensibilizar a poboación de que é necesario ter fillos e fillas, un pacto demográfico para convencer de que hai que ter fillos e fillas, pero vostede cree que a poboación galega, os mozos e mozas, non están sensibilizados con este tema? O que non necesitan sensibilización, o que necesitan é traballo. A xente non ten fillos porque non ten traballo, porque non pode mantelos. Ese é o problema, señora conselleira, non necesitan sensibilizarse. O que se necesitan é plans de actuación, e vostedes o que fan é desmantelan todos os sectores productivos, pechan o grifo do crédito, desmantelan o país e logo véñenos con un plan para sensibilizar e para dicirle á xente que hai que ter fillos. Se a economía deste país funcionara como tiña que funcionar e vostedes fixeran algo máis que estar de comentaristas e de estar aplicando as medidas que outros lle dictan, as cousas, dende logo, irían de outro xeito e non faría falta que fixera ningún plan de sensibilización. Igual que, dende logo, nos fai, a verdad, moita gracia, por decir algo, que veña aquí a presentarnos un plan de envellecemento activo. Resulta que fan que os nosos maiores teñan que pagar medicamentos, quítanlle prestacións, teñen que pagar servizos, teñen pensións máis baixas e resulta que vostedes veñen a decir aquí que presentan un plan para un envellecemento activo. O que teñen é que deixar de machacalos, así de sinceramente. Teñen que deixar de eliminar os servizos públicos, teñen que deixar de actuar á baixa nas pensións e dese xeito, dende logo, pois as cousas xa lle irían mellor. Acaba tamén de poñer aquí como unha gran cuestión que Galiza é das comunidades que máis altas dá na dependencia. Eu lembro a vostede que ao inicio da anterior legislatura vostede comprometeuse aquí moi contundentemente a que non iba a deixar un solo dependente fora, que iba a responsabilizarse de todos, que iba a buscar os cartos debaixo das pedras, dixo vostede textualmente. Vai rematando, por favor. Hoxe xa estamos na situación de que o facemos mellor que outras. O facemos mellor que outras. Igual que vostede, señora conselleira, na comparecencia neste Parlamento ao principio da anterior legislatura, dixo que a área de benestar estaba chamada a ser un novo xacemento de emprego e, así mesmo, o traballo é preciso para garantir a mellora e o benestar das persoas. Que foi desa promesa, señora conselleira? Pois, digo eu, a Xunta aniquila a súa consellería, os servizos propios que teria que prestar desde a súa consellería, amortiza, elimina postos de traballo en residencias de anciáns, en centros de atención á discapacidade, en equipos de valoración á discapacidade, en oficinas ou centros xuvenís,
en oficinas de maiores, eso é a realidade, moi distinta a que vostede se comprometeu aquí ao principio da anterior legislatura. Efectivamente, moi distinta. Eu tamén lamento que na súa primeira intervención non falara a rebaixa que lle fixo ás persoas coidadoras, remate, por favor. As persoas cuidadoras, lle baixa un 15% a prestación, lle elimina a Seguridade Social, porque, efectivamente, parece que hai que apostar pola profesionalización. Madrid di que o que hai que ter son profesionais, e aquí, tal como estábamos resolvendo en Galiza, non era moderno. A solución é profesionalizar, e vostedes, pois, deixan desamparadas as persoas. A consecuencia, cal é, señora conselleira? Que volven a cargar sobre as familias, e cando decimos sobre as familias, decimos fundamentalmente sobre as mulleres, o cuidado dos dependentes, o cuidado dos maiores. Esa é a realidade, por moito que vostede hoxe veña aquí a presentarnos uns plans de dubidosa efectivización e que, dende logo, no BNG creemos que non van a resolver ni moitísimo menos os problemas gravísimos que ten este país, problemas gravísimos de desemprego, problemas gravísimos con miles de persoas en exclusión social ou en risco de estalas. E cando falamos desas persoas, señoras conselleiras, non son números. Sí, xa acabo, señor. Mire o tempo, por favor. Non solamente que non son números, son os nosos veciños, as nosas familias, os nosos amigos, son as persoas que están aí fora, señora conselleira. Gracias, señora Prado.